Que tal, como están? Benvidos. Se onte o alcalde daba un paseo polas marxes do río Sarela, hoxe tocou visita aos colexios da cidade, onde este verán se estiveron a realizar varias obras. Así, Agustín Hernández, acompañado pola concelleira de Educación María José Corral, puido comprobar o resultado dos traballos en 3 centros educativos. Está previsto que esas actuacións rematen mañá mesmo. Os centros escolares elixidos para a visita do alcalde e da concelleira de Educación esta mañá foron o CEIP de Vite, o Colexio de Lamas de Abade e a Escola Infantil de Conxo, cun investimento de 10.700 euros, 15.400 e 15.500, respectivamente. Estes son só 3 dos exemplos das actuacións que durante este verán se realizaron para mellorar as instalacións dos centros de ensino público composteláns. En total, os traballos desenvolvéronse en 24 equipamentos educativos, cun orzamento de arredor dos 300.000 euros. Poden ir dende o que é o pintado, o arranxo dos aseos, a reposición de material, o retellado, o arranxo tamén das zonas verdes dos diferentes espazos que existen neses colexios, o arranxo do pavimento, como podemos comprobar nesta Escola Infantil de Conxo, é dicir, actuacións de mantemento extraordinario, pero dentro do que podese considerar o mantemento dos centros escolares para que estean nas mellores condicións. O plan de obras desenvolvido polo Concello este verán incluíu traballos de mellora en 13 colexios de educación infantil e primaria, 3 escolas rurais, 6 escolas infantís, a Escola Municipal de Música e o Centro de Interpretación do Medio Rural da Portela. Non se trata de priorizar un sobre outro, senón que atender a todas as necesidades de cada un. Así que atendéronse todas as que demandou cada un. Algún precisaba máis, pois polo mantemento, ou se polos anos que ten o colexio, pois polo uso, pola situación, mesmo humidades, etc., que outros non tiñan. Así que non se priorizou ningún un sobre outro, senón que se atenderon a todas as que tiñamos solicitadas, polo menos tentouse todas as que tiñamos solicitadas de cada un. Para o próximo luns, 1 de setembro, está previsto que as actuacións estean finalizadas. Fora deste programa tamén se van desenvolver obras de substitución da cuberta da Escola Infantil de Trasparlamento e de mellora da climatización da Escola Infantil do Tambre. A socialista Mercedes Rosón pediu hoxe que se impulse o ARI de Pontepedriña para garantir a boa vida dos veciños do barrio, pero a atención da súa rolda de prensa acabou centrada no anuncio por parte de Rosón da data na que vai presentar a súa candidatura oficial para as primarias, nas que o PSOE vai elixir o seu representante para as vindeiras eleccións municipais. Os socialistas composteláns piden que se impulse o ARI de Pontepedriña. Mercedes Rosón quere que os populares soliciten ao Goberno Central que active o plan de vivenda que permita seguir traballando. Para Rosón é fundamental continuar cas obras e garantir que os veciños conten cas medidas necesarias para poder desfrutar dunha boa calidade de vida na súa vivenda. Para que as vivendas conserven o carácter que tiveron na súa orixen e para que as persoas que están chegando á idade xa maduras e máis que maduras non se vexan condenados a non poder sair da casa por non poder contar cas medidas necesarias. Mercedes Rosón aproveitou a rolda de prensa para anunciar a data na que fará oficial a súa candidatura para concurrir ás primarias nas que o PSOE elixirá quen o representa nas vindeiras eleccións municipais en Compostela. Eu que si quero dicir e quero anunciar é que o próximo xoves día 4 farei un anuncio xa oficial con convocatoria de prensa para anunciar a miña candidatura. Espero e aspiro a convencer a militancia para que me apoie dunha maneira absolutamente transparente e limpa. Eu sempre apostei polo xogo limpo e como aspiro a facelo. Mercedes Rosón dixo sentirse preparada para sumerxirse nun proceso de primarias. A socialista cualificou a experiencia de moi interesante dende un punto de vista democrático. Máis cousas, a artista compostelá María Meijide acaba de sacar ao mercado un mapa no que recolle aqueles lugares que supoñen ou supuxeron para ela algo especial. Así podémonos atopar a antiga fábrica de Cuétara ou o Hotel Costa Bella.
No ano 2009, a artista compostelá María Meijide recibiu o encargo dun particular para facer un mapa da cidade segundo o seu particular punto de vista. Meijide colleu o proxecto sen moito entusiasmo e foi deixando pasar o tempo. E, bueno, nun primeiro momento realmente este encargo pois non me cae moi ben, non tiña eu moita gana de facer así un mapa, pensaba pois nunha cartografía en termos aí máis estrictos, pero despois unha vez me comecei a poñerme con el, pois realmente pois fun facendo un mapa pois máis persoal, fun un pouco desligándome desa idea de que a cartografía ten que ser a representación estricta e obxectiva dos espazos e bueno, realmente funme apaixonando polo proxecto. O mapa compostelán de María Meijide está realizado botando man da memoria da artista. Por este motivo, a peculiar cartografía recolle lugares fundamentais da súa infancia ou da historia da súa familia. Feito a base da miña memoria emotiva da cidade. Por exemplo, aparece o Máicar, que é onde se coñeceron os meus pais, aparece, pois sí, a fábrica de Cuétara, que eu lembro dende moi pequena, tamén a media lúa do Eco da Alameda, que non sei se se chama así, pero bueno, eu ia xogar ali de nena a falar nesa especie de media lúa onde se falabas nun lado se escoitaba noutro, e bueno, hai así un montón de referencias que para os composteláns que viviron aquí ou xente que viviu aquí un tempo, pois pode recoñecer ou espero que recoñeza. Para este proxecto, María Meijide utilizou unha técnica mixta de acuarela, collage e óleo. Bueno, o mapa é unha técnica mixta, acuarela sobre papel, acuarela, collage, algo de óleo, xeralmente eu utilizo bastante collage no que é o formato sobre papel. Sempre, por exemplo, utilizo moitas veces paletas de óleo para mesturar que son de papel, que son desechables, e utilizo ese mesmo papel para despois, bueno, para utilizalo como collage. É un collage moi pictórico, non utilizo, digamos, imaxes de fotos ou senón a propia materia externa que se adhiere ao papel como se fose pintura. Este mapa sae ao mercado cunha tirada de 1000 exemplares e un prezo axeitado para que calquera poda facerse con el. Feito de facer un prezo moi barato, 12 euros, que un pouco, pois, casi calquera pode acceder a él, casi calquera, máis ou menos tamén, dentro destas economías de crise, pois sí que me parece moi importante, porque hai que achegar as cousas á xente, non? Creo que sí que moitas veces hai este abismo, non? entre arte e público que realmente pois é tamén responsabilidade dos artistas, e nese sentido, pois me parece moi, vamos, políticamente, non? Me parece que é unha decisión, en certo modo, que ten connotacións políticas, hai que facer uns precios asequibles. O mapa sentimental de María Meijide pode atoparse na Fundación Granel e en diferentes tendas e librarías da cidade. No capítulo de deportes, o ala pívot americano Keaton Nankivil compareceu hoxe ante os medios como novo integrante do Obradoiro. O xogador que estivo acompañado polo seu adestrador, Moncho Fernández, demostrou ser xa un gran coñecedor de todo o que rodea a este club. O concesionario de Dimonorte, empresa que esta temporada seguirá patrocinando o coche oficial do Obradoiro, foi o escenario elixido para presentar oficialmente a Nankivil. O americano é o enésimo xogador que chega a Santiago para vivir a súa primeira experiencia na Liga Endesa. O ala pívot, formado na Universidade de Wisconsin, recala no Obradoiro despois de 3 anos na Liga Alemana. Es un jugador que creemos que tiene ya la experiencia suficiente para dar un paso adelante y unir a una liga como la Liga Española, pero sobre todo que tiene las habilidades tanto técnicas como humanas que esperamos, ¿no? Es un jugador que siempre ha destacado por su trabajo, sentido colectivo del equipo, es una persona muy seria, muy profesional y técnicamente, bueno, pues es un 4 que destaca por su atleticismo y sobre todo por su lanzamiento exterior. Nankivil e Moncho Fernández, que fixo as veces de tradutor, deron sinais de ter moi boa sintonía. O xogador americano interesouse moito por coñecer todo o que rodea o club e a cidade nas conversas que tivo co técnico. Sabe la reputación que tiene Europa, la Liga Española, la mejor liga de Europa de largo, que en estos años ha oído muchas veces hablar de Madrid, de Barça, ¿no? de estos equipos que son tan famosos en Europa. El del equipo no sabía mucho hasta que hablamos por teléfono. Lo cierto es que más que una charla fue un interrogatorio, me preguntó un montón de cosas. Sabía que venía a un muy buen sitio. Un dos aspectos que máis lle motivan ao pívot é o ambiente que se vive en SAR.
No, I haven't seen any video or anything, but coach, I mean, he was... Cuando hablamos, el entrenador habló de manera muy orgullosa de su gente, de la gente que viene al pabellón, que los apoya, que es muy pasional. Dice que para él es realmente importante, ¿no? Cuando juegas, que exista esa pasión, esa gente que te apoya, que está ahí detrás. Tiene muchas ganas de verlo, ¿no? Y de sentirlo. E mentre segue o seu proceso de adaptación non deixa de prestarlle atención ao veterano do equipo, Jesús Chagoyen. Que el tema les está ayudando a todos es Chago, ¿no? Porque es un jugador muy maduro, que conoce muy bien la liga, juega en la misma posición que él, entonces él le presta mucha atención a todo lo que dice porque cree que es el que más y mejor les puede informar de todo lo que necesita. Nanquivil, con 2-3 metros de altura, intentará cumprir coas prediccións de Juanjo Triguero. Será un equipo moi reboteador. Imos con máis propostas para pasar o seu tempo de lecer. Aí teñen a nosa axenda cultural. Todas as previsións apuntan a que virá bo tempo para esta fin de semana e teñen a información de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia toparase mañá baixo influencia das altas presións, así a xornada comezará cos ceos anubrados, néboas e algún orballo na metade norte, mentres que os ceos amencerán xa despexados no sur. As temperaturas serán baixas durante a mañá, pero ascenderán durante a tarde. O vento soprará frouxo de compoñente norte. As altas presións estarán situadas durante o sábado ao norte da península, achegando aire cálido dende o sur. Así os ceos estarán despexados con intervalos de nubes e bancos de néboa durante a mañá na metade norte. As temperaturas tenderán a ascender, sobre todo as máximas, e os ventos soprarán de compoñente norte frouxos. As condicións anticiclónicas tenderán a reforzarse durante o domingo, polo que o tempo caracterizarase en xeral polo sol e as altas temperaturas nas horas centrais do día. As temperaturas tenderán a ascender de novo tanto as mínimas como as máximas. Os ventos soprarán do nordés no terzo norte, frouxos en xeral e variables no resto. Mañá en Santiago os ceos amencerán con néboas, pero despexaránse durante a tarde. As temperaturas mínimas estarán nos 14 graus, mentres que as máximas acadarán os 23. Os ventos soprarán de dirección variable. Para o sábado agárdanse nubes e claros pola mañá e ceos despexados durante o resto da xornada. As temperaturas oscilarán entre os 15 e os 26 graus e os ventos soprarán do nordés con carácter feble. No domingo os ceos estarán totalmente despexados durante toda a xornada na capital galega, con temperaturas máximas que acadarán os 29 graus. Os ventos soprarán do nordés con carácter feble. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo.
Deixámolo aquí por hoxe. A continuación voltamos no Preguntoiro para conversar neste xoves co alcalde compostelán, con Agustín Hernández. Graciñas por atendernos, voltamos de contado.